Hoxe, facer unha radiografía ou pasar por un escáner é un proceso case rutineiro. Sen embargo, pasou pouco máis dun século dende que o descubrimento casual do raio X e da radioactividade cambiasen para sempre a historia da medicina. E detrás destes achádegos está a física nuclear. Sí, a mesma ciencia que estuda a estrutura do núcleo atómico ou as estrelas de neutróns, coida tamén da nosa saúde. O Instituto Galego de Física de Altas Enerxías da Universidade de Santiago traballa na mellora e na procura de novas aplicacións da física nuclear no ámbito sanitario. Por exemplo, o proxecto Láser PET busca optimizar a produción dos radioisótopos. Trátase de elementos capaces de emitir radiación controlada que son fundamentais para probas diagnósticas modernas, como a tomografía por emisión de positróns. O modelo actual utiliza ciclotróns, que son un tipo de aceleradores dispoñibles en poucos lugares, dende os cales se distribúen os radioisótopos aos centros hospitalarios. O noso desafío é conseguir as partículas con aceleradores por láser, que son máis pequenos e compactos e podríanse instalar en cada hospital. Estes progresos son posibles grazas ao L2A2, o Laboratorio Láser de Aceleración e Aplicacións da USC, completado a finais do 2015. Este avanzado equipo permite estudar novos métodos de aceleración de partículas capaces de materializarse en métodos de diagnóstico e tratamento máis eficaces no campo da medicina nuclear. No marco destes desenvolvementos, aplicamos un novo modo de xerar rayos X que permite diferenciar mellor a densidade dos tecidos. Así, conseguimos imaxes de maior definición e calidade con menor doses de radiación. Outra das aplicacións destes traballos no ámbito da saúde céntrase na detección e redución do gas radón no interior de edificios. Cunha traxectoria de máis de 2 décadas, os estudos de física nuclear do ICFAE teñen unha destacada visibilidade e impacto científico, ademais de contar con amplas colaboracións con centros internacionais do máis alto nivel.